Na Galicia verde, onde o mar abraza a terra e as lendas murmuran na néboa, está a Pedra da Serpe, á beira dun monte. Preto da vila de Corme, esta antiga pedra garda un enigma que fascinou as xeracións. Na superficie rochosa, unha serpe alada estende as súas ás cara ao ceo. A súa orixe perdeuse no tempo. Algúns a vinculan cos antigos cultos pagáns, adoradores da serpe como símbolo da fertilidade e sabedoría. A tradición conta que un terrible praga de serpes arrasou a rexión. San Adrián, patrón da zona, chegou co seu bastón e nun acto de fe e poder bateu contra a terra. A nai de todas as serpes quedou petrificada, converténdose na Pedra da Serpe. Desde entón, a pedra foi venerada como un amuleto contra o mal e a enfermidade. Dice que tocar a serpe trae boa sorte e cura as enfermidades. Os peregrinos acoden a ela en busca de protección e remedio. Na parte superior da pedra destaca un cruceiro, símbolo do cristianismo. Esta cristianización reflite a superposición das crenzas, onde a serpe pagana é reinterpretada como demo vencido pola cruz. Mais que unha simple pedra é un tesoro cultural que nos fala das crenzas ancestrais, da religiosidade popular e da rica mitoloxía galega. Un legado que invita a reflexionar sobre a conexión entre o home, a natureza e o sobrenatural.